O Concello de Ribeira abre o prazo á inclusión de inmobles no programa de aluguer de vivendas baleiras. Poden alugarse con os inmobles durante un prazo de 3 anos. Co obxectivo de implantar no municipio o programa de vivendas baleiras da Xunta de Galicia, o Concello de Ribeira vende abrir o prazo de inclusión das vivendas que estén a disposición para ser alugadas. O programa foi presentado pola Concelleira de Servizos Sociais Esther Patiño e a técnica do Departamento Silvia Sanjurjo. A edil municipal fixo un chamamento para que todos aqueles que dispoñan dunha vivenda baleira se informen do programa e resaltou que o Instituto Galego de Vivenda e Solo garante aos propietarios dos mesmos a través de 2 seguros existentes, un por impago e outro por posibles danos. É un chamamento porque sabemos que en Ribeira hai moitas vivendas que están sin alquilar, baleiras, e polo tanto gustaríanos que entraran en este programa. Quero dar tranquilidade tamén a estas persoas que teñan estas casas para alquilar ou pisos, porque van a estar cobertos cun seguro, un seguro de desperfectos e tamén un seguro que cubriría en caso de que o inquilino non pudera afrontar os pagos en certo momento, pois por calquer circunstancia. Os impresos necesarios para poder participar están dispoñibles na Oficina de Atención Cidadá a partir da próxima semana, tamén na páxina web municipal. Unha ordenanza municipal regula as condicións e características que como mínimo deben posuir as vivendas para poder ser incorporadas ao programa. En este momento dispoñibles para o aluguer que non teña ningún impedimento legal, ni ninguna carga que impida que poda ser alugada, non cargas en xeral, cargas que impidan o alugamento. Entonces se aporta unha documentación relacionada con eso, con que a vivenda está en condicións de habitabilidade, con que pode ser alugada, hai un compromiso de poñela a disposición do programa durante un prazo de 3 anos e a vivenda ten que ter as suministracións todas de alta e xustificar que os recibos desas suministracións da vivenda están ao día. Entón, a documentación non é moita, ten que ver con estas cousas que estamos falando. Unha vez o Concello conte con vivendas á disposición, abrirá un segundo prazo para que os demandantes poidan facer as súas peticións. A día de hoxe, hai 23 solicitudes en Ribeira no Rexistro de Vivenda Pública de Galicia. A partir de aí, abriríamos un prazo para que as persoas podan solicitar as vivendas, as familias podan solicitar as vivendas e sempre con prioridade vai a ser, hai tamén outros requisitos para, por suposto, para os solicitantes que teñen que ver un pouco con un rango de ingresos. Hai que ter os ingresos suficientes para o aluguer da vivenda, non pode supoñer o aluguer da vivenda máis do 30% dos ingresos desa familia. Hai que ter uns ingresos mínimos de un IPREN e o rango vai a ser hasta 2,5. A partir de 2 IPRENs e medio se entende que a familia non sería susceptible de beneficiarse deste programa. E os colectivos prioritarios para ser adxudicadas as vivendas serían familias numerosas, familias monoparentais, familias que teñan algunha persona con discapacidade, con dependencia, maiores de 65 e, afectados por algunha circunstancia excepcional como que se produza un incendio ou se produza un desafiuzamento. En canto ao prezo da renda a efectos de determinar o prezo máximo, establecese unha superficie máxima computable de 90 metros cadrados, cuxo aluguer nunca excederá aos 345 euros. A duración da posta a disposición da vivenda por parte do titular interesado será de 3 anos, contados a partir da data de inicio do primeiro contrato de arrendamento que se suscriba. As solicitudes de incorporación das vivendas ao programa serán tramitadas no propio Concello.